Eses detalles así. Ai. E ti tes que ter unha Lucira do finado Pachelo. Vicente, o Vicente o vello, eh? Sí. Que dormira que riba dun carro. Ah, era un No, día de eso San non Juan, sei. eh? Eso non o sei. Non o Eso sabes? No. Pois Ese non. dormiu riba do carro e cando Foi dentro do carro, alá. Levábano, queríano levar dentro do carro e cando despertou. E tiraba, o sea, tirouse abaixo. E divertíamos, a xente divertíase así con cousas Sí. que eran un pouco brutas. Outro ano tamén nos puxeran o mismo outro carro, puxérono riba do palco da festa. A nós nunha finca alí mismo debaixo do atrio, alí leváronos un canceleiro que tardou un ano a aparecer. Xa non contaba os que aparecera, despois un viciño foi limpiar a finca e dixo: "Mira onde está o canceleiro voso". E facían A aquelas nós dixo tratadas. dous portales. E sempre os sacábamos, pero descuidámonos, non nos acordábamos que era a noite de San Juan. Ai, sí. E un apareceu, pero o outro nunca máis. Debeulle de gustar que levárono. E eles divertíanse, pero algo forte. E contalo, onde o botastes? Non nos dicían, Non se sabía. Porque Nadie contaba. Despois outro ano tamén nos levaron a outro carro, outra vez, foi outro ano. E puxeron enriba do lavadero de Da Fonte de Ires. Da fonte, no, na Cividad. Na Cividad. Pero máis Ali lexos. tuvemos que eran que ir dous homes a baixar o carro. Era a juventud, a forza que tiña, tiñan que ser seis ou sete. No, Eran pero as tradicións. como estes non eran, eran máis grandes. Ai, sí, eran mozos, non. Eran máis grandes.